Xornada negativa na primeira Futgal. Todos os equipos da comarca caeron nos seus respectivos duelos nunha fin de semana para esquecer. A primeira Futgal disputou tamén a 27ª xornada, pero non foi nada produtiva para os conxuntos da contorna. Unión, Abanqueiro, Valiño e Esteirana perderon os seus choques, en que pouco muda a súa situación nas clasificacións. O Unión viviu un duro partido ao recibir a visita do segundo clasificado do grupo 5, o Ribadumia. Dous dos tres mellores equipos do grupo víronse as caras no Municipal de Vilas e amosaron o porqué da súa posición na táboa. O equilibrio protagonizou a meirande parte do choque no que houbo ocasións na primeira metade, pero ningunha con excesivo perigo. O 0-0 mandaba no marcador ao finalizar os primeiros 45 minutos e o Ribadumia levou a voz cantante no segundo tempo. Adiantouse no minuto 69 e aos 5 minutos firmou o 0-2, goles aos que Unión non puido contestar. Derrota para os rianxeiros que seguen terceiros, pero co Cordeiro a só 6 puntos por abaixo. O Abanqueiro ven de enlazar a súa cuarta derrota seguida nesta ocasión ante o Caldas. Os da Charca xogaron un bo fútbol na primeira metade onde contaron con ocasións, pero perdoaron na finalización. 2 tiros aos paus impediron que os boirenses puderan poñerse por diante, polo que a igualdade mandaba no marcador o descanso. O paso por vestiarios revitalizou o Caldas, que comezou a xerar máis perigo ata que no 74 bateu a portería visitante. O Abanqueiro non atopou o camiño gol, pero si o fixo de novo o Caldas no 89 para pechar o seu triunfo. Os boirenses seguen 13º e a 5 puntos da zona do descenso. A 4 puntos permanece o Valiño, que tampouco puido sumar nesta xornada ao caer ante un rival directo, o Unión Dena. Os dous equipos xogábanse moito, xa que os locais precisan puntuar para sair do descenso e os crucenses para manterse fora de perigo. Ningún dos dous conxuntos puido rachar a igualdade inicial ata que no 71 o Dena bateu a portería visitante. O Valiño intentou sen éxito levar o empate ao marcador, pero os locais pecharon o duelo no 89 co 2-0. Dura derrota do Valiño, que se mantén 15º con 4 puntos de marxe co descenso. E no grupo 2 a Esteirana ven de apañar unha nova goleada. O Queixas non foi rival para os muradáns e na primeira metade amosou a súa superioridade con 3 goles. Os locais inauguraron o marcador no minuto 23 e xusto antes do descanso, no engadido, tiveron tempo a anotar 2 tantos máis para poñer o 3-0. E na segunda metade continuou o festival de goles local, primeiro no 49 e seguidamente no 51. Co 5-0 no marcador, a revuelta viu un encontro con menos revolucións, pero no que a Esteirana non acertaba en ataque e os locais deron a puntilla final no 85 co 6-0, gol en propia de Gael Martínez. Os muradáns seguen a ser últimos na táboa e teñen a permanencia a 10 puntos.